Onte coñecíamos o peche dunha residencia en Xinzo de Limia porque as persoas estaban mal atendidas. Non temos máis datos porque o seu goberno oculta as actas de inspección. E hai uns días soubemos con absoluto espanto que un grupo de persoas maiores vivían en condicións deplorables nunha residencia en Amoeiro. Estamos falando de anciáns desnutridos que en algúns casos levaban unha semana sin bañarse, que levaban un ano sin cortar o pelo ou que tiñan as uñas sucias, torcidas e rotas. Este centro levaba anos acumulando irregularidades e inspeccións da Xunta. Como é posible que non tomasen antes ningunha medida para garantizar a situación das persoas maiores en Amoeiro? E, sobre todo, señor Rueda, como é posible que aínda non cesara a súa conselleira de Política Social por permitir semellante infamia? Houve varias inspeccións, requerimentos de mellora e, como non os cumpriron, peche inmediato, actuando con contundencia, con profesionalidade, con rigor. E, por suposto, que ten que actuar a Fiscalía se estimo oportuno e, por suposto, que ten que actuar a Inspección de Traballo. Pero non xa actuamos. Si a insinuación é que os inspectores de traballo, os inspectores da Xunta, da Consellería de Política Social, non fan o seu traballo, pois vostede está facendo de sempre, poñendo en dúbida. Sí, señora Pontón, é o que está poñendo en dúbida. O que está poñendo en dúbida son os propios traballadores destes organismos que estamos inspeccionando, que como moitos son entidades privadas, pois se son entidades privadas fan mal o seu traballo e non lles importa absolutamente nada, e tapan os seus xefes. Son insinuacións típicas do Bloque. Se está referindo a isto?